O BNG de Ribeira reclama ao Concello unha actuación urxente na pasarela e nos accesos de madeira da Praia da Corna. Os nacionalistas denuncian o deterioro da infraestrutura e lembran que unha persoa resultou ferida tras ceder unha das táboas. Táboas deterioradas e elementos de madeira danados é unha infraestrutura que, segundo o BNG, precisa dunha actuación en profundidade. A denuncia chega despois dun accidente ocorrido o pasado 7 de agosto. Unha persoa caeu ao ceder unha das táboas da rampla de acceso e tivo que ser atendida inicialmente polo Servizo de Socorrismo. O BNG reclama agora unha inspección completa de toda a infraestrutura e a sustitución dos elementos que estean deteriorados para garantir a seguridade e a accesibilidade. Desde o BNG de Ribeira estamos facendo a reclamación das accesos aquí ás playas de Palmeira, que nestes momentos son as mellores, as playas que máis público se pode dicir que teñen, e os accesos nunca se tocaron o que son as rampas de madeira, que tamén levan moitos anos sin mantenimiento, e outro día pois hubo un pequeno accidente aquí e, ahora están reparadas, pero se require eso, que se fagan a accesibilidade mellor para a praia. Os nacionalistas consideran que a actuación debe ir máis alá dunha reparación puntual. Tamén poñen o foco no camiño de acceso á praia, que, segundo denuncian, presenta un importante deterioro e precisaría dunha intervención para mellorar a accesibilidade e o tránsito rodado. Poñemos todo o noso apoio que faga falta para arranxar un camiño desta praia da Corna que está moi deteriorado, non só neste último ano, senón tamén que necesitaría unha actuación de envergadura, con importancia, para realizar tarefas de accesibilidade, de mantemento e que o tráfico rodado poida ter un camiño digno polo que circular. Luís Pérez Barral asegura que a reparación desta pasarela estaba contemplada durante a súa etapa ao fronte do goberno municipal, dentro das actuacións previstas polos obradoiros de emprego. Segundo explica, a moción de censura dada fai uns meses interrompeu ese proxecto. Dende o Bloque Nacionalista Galego era unha actuación que tiñamos previsto acometer a través dos obradoiros de emprego. Sabedes que en Ribeira hai un obradoiro que se dedica a mantemento forestal e outro a pasarelas de madeira, debido a que temos moitos metros de pasarelas de madeira e, por tanto, necesitan actuacións importantes. Esta da Praia da Corna é unha actuación importante que tiñamos que realizar ao longo do noso mandato, que se veu truncado por unha moción de censura que se producía no pasado mes de outubro, e agora o que estamos reclamando é que o Concello de Ribeira faga unha actuación para manter a pasarela en perfectas condicións. O exalcalde reivindica tamén o incremento dos recursos destinados ao mantemento durante o seu mandato, tanto no orzamento como no persoal de Brigada de Obras. O que lle reclamamos ao Concello de Ribeira é que priorice eses mantementos nas parroquias, que non simplemente poña unha cinta e deixe esperar días e días a que se poida producir un novo accidente, e vemos que as súas prioridades son outras, non salir en fotos, dedicarse a outro tipo de festexos, pero gobernar é escoitar as demandas da veciñanza de Ribeira e, sobre todo, facer aquilo que nos demandan, non, que son mellorar o mantemento das infraestructuras públicas e dotar de servizos ás zonas do rural que ainda non teñen hoxe servizos como saneamentos ou agua potable. O BNG pide así ao goberno municipal que inspeccione de maneira integral a pasarela e os accesos e que sustitúa os elementos deteriorados. Unha reclamación que sitúan no marco da necesidade de reforzar o mantemento das infraestruturas públicas.